Ben, outras dúas palabras que tamén ás veces nos levan a confusión son estas dúas, sono e soño. Sen embargo, neste caso, a distinción é moito máis sinxela e eu creo que a partir de aquí tampouco vos vai dar moita dificultade. De acordo? Ben, a primeira é sono. Ter sono é ter gana de dormir, que é o que nos sucede a casi todos as primeiras e as últimas horas do día e a moitos de vos nas nosas clases. Ben? Pois iso é ter sono. Sen embargo, o soño é algo moito máis gratificante ás veces, porque tamén pode devenir nun pesadelo, pero en teoría, ou en principio, o soño é aquilo que sucede na nosa cabeza cando estamos a dormir, ou ás veces estando expertos que comezamos a soñar. Tamén vos pasa nas clases a veces, que como tedes sono e non nos prestades atención, aínda sen quedar dormidos, comezades a soñar. De acordo? Eu creo que con esta breve explicación non ides ter dificultade ninguna para distinguilas. En todo caso, hai un xornalista chamado César Lorenzo que ten un blog de dúbidas do galego que ten unha frase para min moi pavera neste sentido, que di que o castelán é a lingua que confunde eses dous, ou que xungue eses dous verbos, e mira ti que confundir ao que está dormido co soñador